tiveronme un fillo. Collérono con droga. A Víctor? Outra vez? No. Prenderon o outro. Tedes que pagar unha fianza de 10.000 euros. Pero nós non temos eses cartos. Mamá, Temos que axudarla. Queres tomar algo? Con quen? Contigo? É lo que quero dizer. Con calquera que non sexa un camelo. Unhas veces pasas de min a outras. Estaba con miña nai, parvo. Xa, pero ainda así te pasaches de borde. Se queres traballar con nós, vas ter que obedecer, Vanessa. Obedecer? En que? se atopamos a alguén que cargue con morto de campos, quitámoslo dali cagando hostia. Non vai ser tan dual. Son 1.500 kilos. Quen vai querer cargar con ese morto? Víchelo o telexornal? Sí, algo vin, sí. Pero tampouco lle prestei moita atención. Sara, non disimules. Falaron de teu pai. Hai xornalistas por toda a vila. Na tele non falan doutra cousa. Que falen, para iso están. Ah, sí. Dache igual sacrificar a túa reputación e tiralo todo pola borda só para salvar a uns delincuentes. Eu xuntarei os cartos e darechos. Hai algo que Víctor pode facer por mí. Vostede dirá. Necesito que pases algún tempo na cadea. Por moi fillo da señora Milagros que sexa, Víctor é un cocainómano, mamá. Está cheo de débedas ata as orellas. Non ten futuro ni nada que perder. Ainda queda convencelo, pero eu creo que pode servir. Se Víctor carga co de Arturo, nós ocupámonos da súa familia e Arturo sai libre. Gañamos todos. Hai milagros? A tardaren a facerse, pero sairá adiante. Para unha nai non é prato de bo gusto ter un fillo na prisión, por moi drogadito que sexa. A quedar ben cuberta. Non te preocupes, xa me encargarei eu diso. Está ben, fillo, se ti o ves claro. No fondo estamos lle facendo un favor, mamá. Ese rapaz non lle deu máis que a desgustos. O Zucre. Toma. É un desastre, niso tes razón. E non sei se será de fiar. Cando a Garda Civil se lle bote enriba, igual fala. Vai aguantar pola conta que lle ten. Que pasa? Non me gusta falar destas cousas cando está a criada na casa. Entón que? Pareceche ben? Mira, fillo, o importante é sacar a Arturo dai. Debemos yo. Xa está todo listo. Falei con Diego sobre o tema e faltan algúns detalles. E os colombianos? Non queren que Arturo fale. Van colaborar. Espera, mamá, espera. Nunca vas deixar esa merda. Estou non deixando, de verdade. Ves ve o interese que pos. É a última vez, xurocho. Non te podo creer, Víctor. Ti non queres deixar a droga. Vas matarte e aínda me vas levar a min contigo. Sinto, de verdade. Sei que estou abusando. Non te preocupes, xa falei eu co decano.
Seguro que non che importa? Ai, graciñas, Pablo. Sí, mira, o tema é... Pablo, mira, apunta. Medidas cautelares persoais. Detención, prisión provisional e liberdade provisional. Ai, moitas grazas, Pablo, en serio. Calquera cousa chamasme, veña. Que pasa, que hoxe tampouco vas á facultade? Só van ser uns días máis. Con ese conto levas un mes. Moito te deben apreciar para permitircho. E que queres que faga, Pedro? Oye, eu non digo nada, pero a min gustaríame volver a nosa vida tal como era antes, se é posible. E iso inclúe que ti volvas ás clases. En canto soluciona do meu pai. Prométocho. Non sei por que che fago caso. Porque me queres moito. A ser iso, sí. Marcho ao taller. Ti que fas? Eu quedo, que teño que facer unhas chamadas. É teu, non? Sí. Pois ten conta del, que estaba nun pantalón. Case vai para a lavadora. Chao. Pero ti toleaches. Como se te ocorre traelo aquí? Xa me estou fartando. Garda, polo que máis queiras. Dame o contrasinal, a chave ou o que sexa cabra isto. A Sara. Damo, papá. Non! Acabouse. Non vou deixar que me mangonés. Agarda, agarda. Non o entendes. Canto menos saibas do que hai aquí, mellor. Non quero comprometerte. Xa, non queres comprometerme. Pero fasme saltar un precinto xudicial. Aproveitaste de min para falar con Carmelo as agachadas. Quería saber se podía contar con él. O que queres e o que necesitas son dúas cousas distintas. Acepta o trato que che ofreceron, papá. Nun ano estarás fora. E canto pensas que vou durar? Poden protexerte. E mentres estea aquí, que... Papá, hai xeitos de facelo. Ti acepta. Deixao, por favor. Oxe, quero esquecelo todo. Ainda que só sexa por un tempo. Dime, como está Xoel? Teño tanta gana de velo. Carmelo, mira que non che pareza mal, pero habería que ir contratando unha camareira, non? A ti tirache máis este lado da barra, non? A ver, eu fago o que me mandes, Carmelo. Se teño que traballar de camareiro, traballo de camareiro, non hai problema. Pero, non sei, o meu traballo non é poñer cafés. O teu traballo é o que eu che mando. Víctor, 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 que difícil mo pos. Non me colle las chamadas. Perdín o teléfono. Xa, home, xa, tranquilo. Iso pode lle pasar a calquera. Queres tomar algo? Unha cervexa? Ou... Pincho, ponlle aquí unha cervexa, anda. Senta. Hoxe falei cos Veloso. Xa solucionei o da túa débeda. Non lle estás que pagar a farlopa que lle incautaron a teu irmán. Gracias. En total, levo investidos en ti 25.000 euros. 25.000 euros, Víctor. Home, non é que vai a ir á ruína, pero xa empeza a ser unha cifra considerable, non? Para que vexas que quero o mellor para ti e para a tua familia. Voulles pasar unha pensión a tua nai e a Carlos, mentres ti esteas no caldeiro. Que che parece? Pero eu non quero ir ao caldeiro. Non xa, nin ti nin ninguén, pero estamos falando do benestar da tua xente, non? Tes que coidar dos teus. Podo devolverlle os cartos de outro xeito. Como? Buscarei a maneira. Sí. Iso decides todos. Vale, deixo. Se el di que vai pagar, é que vai pagar. Confío en ti. Por iso te ofrezo unha saída. Por que non o ves como unha posibilidade de lle axudar a tua nai? Non, grazas. Moi ben, como queiras. Eu non te quero forzar a nada. Agora eu teño que marchar, Te sabes onde estamos?
Déixalo marchar así. Tranquilo. Este volve. Mamá, que fas? Mamá, por favor, queres deixar as miñas cousas? Dígoche que pares. Mira, Vanessa, estou máis que farta. Farta de que me enganes e non me contes máis que mentiras. Oísme? Ainda non che pasou o enfado? Non estou enfadada. Estou cansa. Xa che dixen, mamá, vou non deixar, pero vai me levar un tempo. Estás nos desfacendo a vida a todos. A min, a teu irmán. É que non tes corazón. Mamá, Xa non podo máis. Ou entras nunha clínica ou marchas desta casa. estás de broma, non? Se queres estragar a túa vida, ala ti. Pero non vou permitir que estragues tamén a de teu irmán. Ah, claro. A ti iso che importa a él, non? Por ti como se morro mañá mesmo. Daríache exactamente o mesmo. Víctor, fillo. Ti sabes que te quero máis. Quero vos os dous igual. Pero tes que deixar a droga, fillo. Tes que comportarte como un home. Oiches, como un home. Non como un Moni Crack. Hostia. Senta a cear, anda. Teño sono, vou para a cama. Veña, filla, se ainda é moi cedo. Ata mañá, que descansedes. A ver, que vos pasou agora? Nada. Veña, Lola, que non son parvo. Non hai maneira co tua filla, Pepe. Se é a miña filla, debo ser boa. Non podo con ela, Pepe. Pero que che fixo? Leva días sen dar problemas. Cumpre no traballo e non chega tarde polas noites. Sí. Unha santa. Veña, Lola. Os dous sabemos que está nunha idade difícil. Pero non deixa de ser unha nena. Sí, iso é o que ti crees. Pero hai tempo que deixou de selo. É moito máis do que nós pensamos. Dame medo, cara, onde vai? Carmelo, tes un momento? Sí, home, sí, claro. Senta. Estás ben? Parece que andas un pouco acelerado. Tesme que xurar que a miña nai non lle faltará nada, Iso por descontado, xa cho dixe. Que viva ben, sen preocuparse polos cartos. Mira, para que quedes máis tranquilo. O día que Arturo Campos saia da cadea, tua nai vai recibir 60.000 euros en efectivo. Contento? Se a mí me pasará algo no caldeiro... Non che vai pasar nada. Ten a miña palabra. A nosa xente cuidará de ti. Necesitas algo agora? Sí. Pincho, leva a Víctor abaixo. Dalle un par de gramos. Bien, aí trato logo. Ai.
Aló. Son eu. Teño un voluntario. Ah, qué buena noticia. Saímos un pouco caro, pero se con isto acabamos co de Campos, son cartos ben investidos. Lo mismo pienso yo. De todos os xeitos, o máis complicado ven agora, non? Non vai ser doado que a Garda Civil crea a tua historia. Eso déjamelo a mí. Que necesitas? Fotos carné, su nombre completo, firma, vida laboral, todo lo que puedas conseguir. Vale. Ahora me debes un favor. Isto beneficianos a todos, Adriana. Bueno, a unos más que a otros. Pero sí, la verdad es que me gusta saber que ese abogado tuyo va a tener la boca bien cerrada. Chao. Que? Estiveches a gusto? Terás queixa. Ocupéme de que non che faltase de nada. Canto tempo vou ter que estar ali pechado nese piso? Xa queda pouco. Xa, pero teño ganas de sair. Hai que tomar precaucións ata que as cousas estean ben aqueladas. Carmelo, Adriana acaba de contestar o correo. A ver, eu non entendo nada. Que estás facendo? Estamos che construindo un pasado. Que ten que quedar convincente. A partir de agora deixas de ser Víctor. Agora vaste chamar o Canario. Temos un novo membro na familia. Que? Non está fichado, pero chegounos información de que podería estar relacionado cos Veloso. Ten cartos e manexa bastante coca. De onde? Da zona, dos arredores de Sardiñeira. Canario? Pois non me soa de nada. No, a min tampouco. Coméntase que hai uns anos emigrou ás Canarias. Empregouse na construcción, fixo cartos con algúns negocios e agora quere progresar coa coca. Pero eu nunca estive ali. Non, pois deberías. Para unhas boas vacacións non che hai sitio como as Canarias. A ver, Víctor, ti estiveches traballando de camareiro en Alicante, non é? Sí, xa hai anos. Pois ese é o tempo que pasaches nas Canarias. Toma, telo que levar en riba cando te prenda a Garda Civil. Aí dentro van os teus contactos nas Canarias. E no registro aparecen narcos fichados polos madeiros. Va? Levo sempre en riba, non o esquezas. A ver, a mí non me cadra moito esta historia. Se ese tal Canario ten tantos cartos, para que traballa para os Veloso? Pois non sei. É raro. Dende que mataron a Gumersindo, esta xente non é a mesma. A non ser que queira montarse pola súa conta e se estea facendo a competencia aos matalobos. Pode ser, pero... Ya. De ser así, debíamoslo ter sabido antes. Non sei, se cadra pasa tempadas longas fora e por iso non tiñamos noticias dele. Chama a xente das Canarias, coméntalle o caso e dilles que necesitamos información. Ben. Hola. Sí. Necesito que me fagas outro favor. Pero entón ese home existiu? Sí, era un infeliz. Empezou facendo bons negocios, pero tivo problemas. Leva 6 meses morto, pero tranquilo, non o sabe ninguén. Como? Que pasou? A vida que che é moi complicada, Víctor. Mais dá. Ao cabo todos temos que morrer, non? Chega a casa. Aí está outra vez. Estamos fartas de verte por aquí, entendido? Ten algún problema comigo, señor? O problema es ti. Aquí non queremos drogas, está claro? Marcha! Cuidado, Marcha dunha vez! Vaite. Fora, dixen fora! Taradas, que sodes unhas taradas. Ido por duchar a ver se se vos saca esa pesta peixe. Fora, este coño. Veña.
Adiante, está aberto. Molesto. Carlos, que pasa aquí? Estou moi preocupado. Meu irmán leva 4 días sen pasar pola casa. Non sabedes nada del? Non collo o teléfono. Non sei. Últimamente estábase pasando coa coca e rifou con miña nai. Xa. Senta, anda. Non quero abusar. Xa fixeches moito por nós, pero tampouco podo ir á Garda Civil. Se anda metido nalgunha lea... Eu penso que é mellor que agardemos un par de días. Non convén que nos precipitemos. Pero é que non sabemos nada del. Seguro que aparece. Desgraciadamente, no seu estado, é normal que faga estas cousas. Non sei que facer. Eu sí. Coidar moito a tua nai. E se non aparece? Ti dalle un par de días. Se non aparece, vou contigo á Garda Civil. A ver que se pode facer. Veña, seguro que todo vai ben. Iso espero. Carlos, ti estudabas informática, non? Sí. É que teño un par de arquivos encriptados, non sei como abrilos. Importaríache... Déixame ver. Salvouse que marchou pitando porque lle fendía a cabeza. Ese non creo que volva. Se volve non respondo. Doulle unha malleira que non nos recoñece nin a súa nai. Lola, estás ben? Estás moi alterada. Tamén che pediría que se algún día eu non estou. E ves que se achega a miña filla. Lola, por favor. Mira, Claudia, que non saia daqui. Pero creo que a miña filla se está vendo con ese cabrón. Muller, igual son imaginacións túas. Son a súa nai. Coñézoa. Mira, seino. Sei que se andan vendo. Se me aceptas un consello, non te enfrontes a ela. A quen lle teño ganas é a él. Asegúroche que a ese non lle quedaron ganas de volver por aquí. Ti preocúpate de Vanessa, sí? Que fago, Claudia? Que fago cunha filla que non respeta nada? Todo en orden. Solo quedan algunos detalles. Moi ben. Entón, déixote. Espera, Carmelo. Esta vez no quiero tonterías. Me estoy jugando 2 kilos. Queda tranquila. Dime, que interese temos en quedar ben con esa xente? Estrategia, Lino. Todos dependemos de todos. Ni a Carmelo ni a nosotros nos conviene que Campos esté en prisión. Pero imos perder toda esta mercadoría. Concéntrate en lo importante. El abogado. Ese tipo sabe cosas que nos pueden meter en problemas. Por qué non o quitamos do medio? Porque los matalobos tienen una deuda pendiente. Y no es el momento de ir a la guerra con ellos. Y deja de cuestionar todas mis decisiones, ¿ok? Los gastos ya los amortizaremos. ¿Qué tal? Perfecta. No lo dices con mucha convicción. Canto quito de aquí? La mitad. El resto córtalo con cafeína. Diego, chama canto antes a xente de Adriana. E non fagas demasiadas preguntas, estamos? Vale, agora mesmo chamo. Fumas. Agora non, gracias. Carmelo, queres que vaya con Diego? Se cada precisa axuda. Ti queda aquí. E cuida ben a Víctor. Carmelo, ti pensas que todo isto vai sair ben? E se os gardacivis non tragan? Van tragarán. Ti non te acobardes e mantén o tipo. Contamos contigo. Veña, hombre, tranquilo. Se verás como todo sabe ben. O tal Canario sempre foi un ninguén. Intentou traficar a grande escala, pero o único que conseguiu foi meterse en algunhas leas. Algo máis? Nauco leva 6 meses sen saber nada dela. Polo visto, tiña un bar de copas na Coruña, pero traspasou no pouco de saber que empezaban a investigar. Agardad un momento. Que pasa? Non quero amargar o día, pero...
Ese tal canario non existe. Co debido respeto, meu capitán, non me toca o carallo. Aquí ven iso agora. É unha manobra de Carmelo. Marcos, estás seguro? Teño razóns para pensar que sí. Que? Contoulle o seu confidente? A ver, a que estamos xogando? Se agora resulta que unha mensaxe de móvil vale máis que un informe da nosa xente, entón sí que xa non entendo nada. Ten razón. Non podemos arriscarnos. Se ese home anda por aquí, o mellor será collelo canto antes. Pero, Laia, coller a quen? A unha fantasma. Temos unha nova pista na investigación e ímola seguir, entendido? Que? Como vai? Non o sei. Está un pouco complicado. Se poidese botarche unha man. Tranquila, vou non intentar outra vez. Diga? Hola, Sara. Recibiche os papéis do consorcio? Recibín. Que queres? Espero que xa esteas traballando nese asunto. Dame un pouco de tempo. Non é o meu único cliente. Sei, non? E tamén sei que podo confiar na túa palabra. Sara. Dime. Xa está. Creo que non podo facer nada. Os arquivos foron encriptados co protocolo AES e cunha chave de 256 bytes. Que está moi difícil para entendernos. Xa. Pois non sei que facer. Debe ser algo moi gordo que tes aquí dentro. É unha encriptación de moito nivel. Son uns documentos... Non, tranquila. Non é asunto meu. O que podo facer é falar con algún compañeiro da facultade. Hai xente que controla moito. Xa. Non, grazas. Xa fixeches dabondo. Quixera que a viras, papá. Estamos fartas de verte por aquí, entendes? Alucinante. Parecía un picoleto de verdade. Vanessa, creo que estás exagerando un pouco. Fuis con Toti, entón. Eu só lle dixen que marchase. Só iso. Pero, mamá, se case lle pegades ali entre todas, aí super macarras e tal. Vanessa, xa está ben. Pero que che pasa comigo? Eu non entendo nada. Tua nai nunca se enfada sen razón. Isto foi o que atopei no teu cuarto. A ver, explícame de onde saiu. Ou mellor ainda, explícalle o teu pai. Vanessa, quero que me digas que facía esta camiseta no teu cuarto. Non o sei. É de Salva, verdade? É dese drogadito? Non sei de que... Vanessa! Que fai isto na miña casa? Moi ben, a mercadoría xa está lista. Víctor irá un dos colombianos, recollerá os 2 kilos e logo volverá aquí nun coche. No entanto, nos damos de falso chivatazo á Garda Civil para que o sigan. Que coche? Non que roubarás ti. Non sei. Non me fío moito dese rapaz. Ti encargaraste de seguir a Víctor e de que cumpra os horarios. Iso está feito. Tranquilo, home, tranquilo. O rapaz sabe ben o que ten que facer. Está enganchado, Carmelo. Non me dá boa espiña. E se non quere confesar, ou se non o creen... É un pringado, un narco de terceira que forzou o almacén dun abogado para agochar 1.500 kilos de coca. Moi ben, señores. Comprendido? Sí. Alguna dúbida? Pois marchándonos. Que? Hai novidades sobre o canario? Vostede foi a un colexio de curas, non? Pois teña un pouco de fe, home, un pouco de fe. Papá, pásasme o azucre? Papá, só quero que me pase o azucre. Perdón.
Xa está ben, Vanessa. Pepe, tranquilo, home. Pero como queres que estea tranquilo? Mira, Vanessa, iso sí que non, eh? Levo toda a vida traballando para darche unha educación. Para que agora andes con ese delincuente. Pero, papá... Nin pero nin nada, vale? Como saiba que ese fillo de puta volve pisar esta casa, mato. Pepe. Pepe. Se querías amargarlle a vida ao teu pai, xo conseguiches. Estarás contenta. Claro que non. A ver se entendes dunha vez que nós o único que queremos é que teñas un traballo honrado e que non te metas en problemas. Cando estive nas Canarias, traballei para uns narcos de Melilla que se movían por Fuerteventura. Ben, que máis? Eles axudaronme a montar 2 locais na Coruña a cambio de que eu lles deixase branquear ali algúns cartos. Ata aí perfecto. E despois? Xa, pero ese lle preguntan a xente que traballaba no local. Eu non coñecía a ninguén. Iso xa está falado, Víctor. Tranquilo, vale? Agora da operación en Galicia. Vale, pois esta mesma xente quixo facer unha operación a grande escala. Así que eu ofrecíme para entregar 1.500 kilos de coca. Entón? Entón a Garda Civil interceptou o contacto e eu tiven que buscar un sitio provisional para agachar a mercancía. Por Veloso souben dun tal Campos que tiña unha nave perto do río que estaba baleira, así que decidí forzar a porta e deixar ali a fariña. Vale, agora o final. A Garda Civil deu coa coca e puxo os matalobos na miña contra. E logo, bueno, os 2 kilos de coca que eu levaba en riba cando me detiveron formaban parte do lixo e era tamén parte da miña comisión. Eu estaba a piques de marchar outra vez para as Canarias. Moi ben, neno, moi ben. Mallado. Se des así vas por caldeiro, seguro. Perdoa, Víctor, tampouco quería dicir iso, vale? Nada, da igual, da igual. A miña vida é unha puta merda xa. Víctor, ningún temos lo que queremos. Hai que asumilo. Non hai máis. Hai un mes que morreu un dos meus mellores colegas. Sinto. Paco da Silveira. Quedáramos para tomar unhas copas, colleu o coche. Para. Paco da Silveira. Aí se coñecía eu tamén, tío. Ah, sí? Por iso me soaba a túa cara. Hostia, había 2 anos que non nos víamos, pero era mozo unha colega miña, tío. Que putada. Pincho, oes ti por que estás aquí? E logo, onde ia estar? Non confiades en mí? Pensades que vou fuxir ou algo así? Veña, Víctor, unhas horas máis e acabouse, eh? Nunhas horas máis a miña vida vai ao carallo. Queres unha copa? Veña, unha copa. Pon un chai. Podo? Dalle, dalle. Ei, Ti és imbécil, a que sí? Tía, pero que faz? Como es que deses na miña casa, normal? E que queres que lle faga? Non me dei conta. Ainda por riba és un cobarde. Cobardeo. Chega a miña nai cunhas colegas e a chantas. Mira, Alex, que ainda me chegou a porta, xa... E ti que? Vas a chantar de mí ou xa que? Claro que non. Ah.
Veña, meu. 2 horas e marchamos. Víctor, vai parando con iso, anda. Ainda che vai dar algo. Quero ver a miña nai. Sí. Non desvaríes, anda. Só quero despedirme dela. Digoche que non. E para xa con esa merda, hostia. Pincho, faime ese favor. Temos os mesmos colegas, non? Agora andamos metidos no mesmo. Non me chores, Víctor, anda, non me chores, eh? Eu non tive na túa sorte, vale? Pero puidache ser ti, que non o ves? Só quero despedirme de miña nai, vale? Como se che ocorra marchar... De onde queres que vaya, eh? Non, ahora quero-te aquí. Estamos, Víctor. Xa te lo que querías, non? Anda, ven. Fumamos un porriño e falamos. Non, non. Imos falar agora. Tía, pareceme a min que aquí as cousas só pasan cando ti queres, non? E que pensabas? Que me vou deixar dominar por un payaso como a ti? Xa chegará un momento, xa. Mira, Salva, eu non estou de broma. Quero traballar contigo. Ti estás tola, Vanessa. Podería serche moi útil, sou unha tía. Podo meterme en moitos ambientes, darche información. Que non, tía, que non. Está falado, esquece, vale? Vai tomar polo saco, imbécil. Polo menos pasáchelo ben, non? Sabes algo de Carmelo? Vesme iso primeiro que me preguntas. Perdoa, levo tempo esperando Eu noticias. estou ben. Grazas. E sí, eu tamén quero falar de Carmelo. Prometeume que en pouco tempo tería unha solución. Sabes algo do subconsorcio? E ti como sabes iso? O teu amigo Carmelo Matalobos vai montar un consorcio co resto das familias. Equivócome. Non, pero non entendo a que ven iso agora. Ben, porque son a súa nova abogada, papá. Pero que dis? O que o es? Sara, que fas? Por que traballas para él? Por qué? Ou aceptaba ou te mataban, papá. Non o dixo con esas palabras, pero para acaso o mesmo. Non pode ser. Tío, quixeches, papá. Os Matalobos sempre cobran os seus favores. Agora ocupo eu o teu posto. Mamá. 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 Ti estarás dentro do bar antes de que chegue o canario, de acordo? Se notas algún movimento en falso, entras no baño e chamas por teléfono. Canto tempo temos? 1 hora. Esperamos 40 minutos. Se non sae, entramos por él. Co debido respecto, meu capitán, debería acompañarnos. Esta operación vai ser un éxito. E ti por que non estás abaixo con Víctor?
verás, Carmelo, estivemos falando un cacho e temos amigos en común. Entón, díxenlle que... Onde está? Deixeno ir despedirse da súa nai. Pero vai ser o momento, Carmelo. Se en un minuto... Carmelo! Pero a ti que te dixen que fixera, fillo de puta! Vamos vengarse, Carmelo. Carmelo, tranquilo! No, tranquilo, hostia! Carmelo, para! Tranquilo! Temos tempo, estamos... Temos tempo. Chamar a Demen e a Rocky, que den voltas pola vida ata que o topen, vale? ¿Lo que me estás diciendo? Pásame. Non cree que deberíamos ter agardado un pouco máis? Agardar que se estivemos 2 horas esperando. Poderíamos montar un dispositivo de vigilancia toda a noite. Está ben. Redacta o informe, anda. Se chama a Suiza, conta o que hai, pero con delicadeza, non se nos volvo a enfadar. Polo que vexo, a operación non foi ben. Preferiría que aforrase os comentarios. Sarxento, só quería dicirlle que estamos no mesmo bando. E se de algo serviu esta operación é para que empecemos a confiar nas informacións do meu confidente. Por que chora? Fillo, un tal Víctor, con antecedentes por tráfico a pequena escala. Tuvo un accidente. Deulle un ataque ao corazón mentres conducía. Está morto. Todos os meses Adriana manda un fulano da súa confianza cun maletín cheo de xoias ao aeroporto. O vindeiro envío de xoias sai para Colombia dentro de 2 días nun voo directo desde Alabacolla. Lembra o $500,000 que nos fodeu Adriana. Creo que sei como devolverlle a xogada ben de volta. Dixo che, Carmelo, cando me vais sacar daqui? Non, papá, ainda non. Pois non sei a que espera, estou aquí por él. Esas persoas deben de cartos. Quero que investigues todas as súas propiedades e movimentos patrimoniais por se algún ocultado. Por que quere Carmelo que investiga estes homes? Non fagas preguntas. E xo matan pola miña culpa. Son a tua abogada, non un dos teus sicarios. Sara, xuntarse con esa xente non trae nada bo. Como saiba que non vas traballar por estar con ese King. E dalle, que non teño nada con Salva. Cantas veces vos lo teño que dicir? Só isto. Non podías estirarte máis? Marcos, se queres que os dé unha redada, teño que saber con exactitude de onde sacaches esta información. O meu confidente. Ese temelo anímico dentro. Agarda, Carmelo. Vas facerlle algo a ese home. Está de camino.